Os ribeirenses teñen a un só clic máis de 80.000 páxinas de documentación histórica pertencentes ao arquivo municipal. Constitúen tan só unha pequena parte dos tesouros que agocha este arquivo histórico con documentos datados dende o século XVIII. A documentación do preito dos terreos da Lagoa de Carregal, do 1718 ao 1785, os libros de rexistros da saída de documentos do 1862 a 1941, os padróns de alistamento do 1862 ao 1955, o libro de padrón de habitantes tamén, do 1862 ao 1965, o libro de atas de sesións do Pleno, que nos custodia aquí o noso secretario, neste caso do 1862 ao 1990, as matrículas de contribución industrial, os expedientes xerais de quintas, e o caderno tamén dos servicios do Faro do Corrubedo, do 1893 ao 1896, o caderno tamén de minutas da correspondencia oficial do Faro, do 1893 ao 1902, e tamén outro documento importante que é o Rexistro de Emigrantes, do 1923 ao 1937. Os contidos que xa foron digitalizados están dispoñibles para consulta no apartado do arquivo da web do Concello. A intención do Executivo é seguir avanzando na informatización de todos os fondos. Temos previsto seguir afondando na digitalización da documentación en todo tipo de soportes, textuais, gráficos e audiovisuais. Aquí o que vos mostramos é un pequeno exemplo, unha pequena mostra do que temos que se vai digitalizar. E para elo contaremos coa subvención e coa colaboración da Xunta de Galicia e da Venda da Diputación da Coruña para poder crear un archivo electrónico municipal. Ademais da digitalización dos fondos, o Concello ten realizado importantes melloras no arquivo administrativo central situado na Casa do Concello e tamén no arquivo histórico, no edificio da Policía Local, dotando do mobiliario axeitado para o almacenamento dos documentos.